Moi bo día a todos e a todas, benvidos a esta sesión extraordinaria do Pleno. Saúdos a todos os membros da Corporación, personal municipal que nos asiste, señor secretario, señor interventor, así como a todos aqueles que nos siguen a través da tribuna de invitados do streaming, tamén os xornalistas presentes na sala, señor García, que se atopa en conexión telemática dende o seu domicilio, e así mesmo desculpamos a ausencia de o señor Lema Suárez, que está debidamente xustificada. Damos comezo a este pleno extraordinario que ten un único asunto da orde do día, señor secretario. Asunto único, aprobación inicial de modificación de ordenanzas fiscais para o exercicio 2021. Modificar as seguintes ordenanzas. Ordenanza fiscal número 6, taxa pola prestación do servizo de recollida e tratamento de lixo e residuos sólidos urbanos. Ordenanza fiscal número 7, taxa por prestación do servicio da rede de sumidoiros. Ordenanza fiscal número 25, taxa por entrada de vehículos dende a vía pública aos edificios locais e soares e das reservas de vía pública para aparcamento, carga, descarga e outras actividades en interese particular. Ordenanza reguladora da prestación patrimonial de carácter público non tributaria polo suministro e utilización da auga potable. Ordenanza reguladora da prestación patrimonial de carácter público non tributaria polo servizo de depuración e saneamento, para incluir en todas elas a seguinte disposición transitoria. Non se exaccionarán as taxas establecidas nesta ordenanza durante todo o exercicio 2021 aos locais e negocios que, por motivo das medidas adoptadas pola pandemia, tiveran ou teñan que pechar obrigatoriamente en algún período de tempo nos anos 2020 ou 2021. Segundo, aplicar estas medidas con carácter retroactivo desde 1 de xaneiro de 2021 no caso da súa entrada en vigor con posterioridade a esta data. Moi ben, moitas grazas. Para o desenvolvemento do debate terá en primeiro lugar o Grupo Popular, que é o grupo propoñente, unha quenda de 5 minutos para explicar o asunto que se trae a pleno e, a continuación, cada un dos grupos terá unha primeira quenda de 10 minutos e unha segunda de 5 minutos antes de proceder á votación. Señora Gallego, ten a palabra. Bueno, muchas gracias. Muy buenos días a todos en este último pleno celebrado a petición del Partido Popular. Quiero, en nombre de mi grupo, felicitar la Navidad a todos los coruñeses, una Navidad diferente, con sentidiño, y desear que el año nuevo pues la situación económica y sociosanitaria vuelva a la normalidad. Difícil, pero bueno, es lo que deseamos. Agradecer la labor del personal sanitario y de los servicios esenciales y nuestro especial recuerdo a los fallecidos y a sus familias. El Grupo Popular registró el 18 de noviembre, hace casi un mes, una solicitud de pleno extraordinario para eximir en todo 2021 del pago de las tasas de agua, basura, alcantarillado, depuración, vados y carga y descarga a todos los locales y negocios que hayan cerrado este año o lo tengan que hacer el próximo por algún periodo de tiempo obligados por las medidas asociadas a la pandemia. Son servicios que no se prestan por no tener actividad. Es una propuesta justa, razonable, legal y perfectamente asumible por el Ayuntamiento, por lo que desearíamos contar con el apoyo del resto de grupos. No va a ser así, porque después de una junta de portavoces a las 10:30, después de leer unos informes, bueno, leer los informes no, enterarnos por la prensa de que había unos informes que tiene el Gobierno municipal, 5 minutos antes, bueno, es más, estando aquí la gente esperando en este salón de plenos, por eso empezó tarde, han llegado a un acuerdo, según el portavoz del Partido Socialista, el bloque de izquierdas, debe ser que Podemos es de derechas, BNG, Marea y PSOE, muy de mínimos, luego lo contarán ellos,
yo no me voy a dedicar a lo mío, muy de mínimos, mucho menos beneficioso que el que proponemos nosotros, que es una exención del 100% de las tasas. Y, desde luego, ese acuerdo es gracias a que nosotros hemos pedido este pleno. Si el Partido Popular no fuerza este pleno y no estamos hoy aquí sentados, no hay ese acuerdo. Hubieran dejado todo tal cual estaba. Ni una rebaja fiscal para nadie. Y eso no es demagogia fiscal. Lo nuestro es justicia fiscal. Luego hablaremos en las intervenciones. Si un negocio tiene que cerrar obligatoriamente, no puede pagar impuestos. No está beneficiándose de los servicios. A ingresos cero, impuestos cero. Y las ordenanzas fiscales únicamente incluyeron la exención de la tasa de terrazas en noviembre. Lineal, eso era lineal. Da igual, un negocio estupendo, que vaya fenomenal, que el que tiene solamente una mesa. Les daba igual a la marea atlántica, porque ahora nuestra propuesta nos dirán que es que eso no es justicia fiscal. También. Bueno, nuestra propuesta, que es lo que se trata ahora de presentar, hubiéramos querido realmente una bajada de impuestos, el IBI, que ya se puede bajar desde 2015, y desde luego compensar el catastrazo que aplicó el Gobierno municipal por iniciativa propia, nada más sentarse aquí en María Pita, el IVTM para ayudar a taxistas y transportistas, el impuesto de actividades económicas y, por supuesto, la exención de estas tasas. Hemos decidido presentar solamente la exención de tasas precisamente porque no estaban de acuerdo con la bajada del IBI a todo el mundo como correspondería, porque igual que se subió linealmente, pues bajarla en la misma proporción. Pues lo que presentamos es modificar la tasa número 6 de basura, residuos sólidos urbanos, la de alcantarillado, la de entrada de vehículos desde la vía pública a edificios locales y solares y de las reservas de vía pública para aparcamiento, carga y descarga y otras actividades de interés particular, y las ordenanzas reguladoras de la prestación patrimonial de carácter público no tributaria por el suministro y utilización del agua potable, la depuración y el saneamiento. Para ello, lo que proponíamos, y proponemos, desde luego, porque se va a votar, es incluir en cada una de ellas la siguiente disposición transitoria. No se exaccionarán las tasas establecidas en esta ordenanza, en cada una, durante todo el ejercicio 2021 a los locales y negocios que, por motivo de las medidas adoptadas por la pandemia, tuvieran o tengan que cerrar obligatoriamente en algún periodo de tiempo en los años 2020 o 2021 y aplicar estas medidas con carácter retroactivo desde el 1 de enero de 2021, como supongo que harán con esto que han aprobado. Hoy leemos en prensa que tienen 4 informes, pero casualmente ninguno es porque nosotros proponemos aprobación inicial. No es un acuerdo político. Sería aprobación inicial que tendrían que haber llevado previamente a comisión. Los únicos informes preceptivos son el del Tribunal Económico Administrativo Municipal, como todas las ordenanzas fiscales. Ese no nos consta que exista, desde luego a nosotros no nos lo mandaron, y el del secretario general del Pleno, que es el asesor jurídico del Pleno, no la asesoría jurídica. No hemos podido leer esos informes porque a mí me entraron en mi WhatsApp justo antes de entrar en este salón de plenos, porque el resto de grupos, excepto la concejala no adscrita que acaba de entrar encima, que debe estar alucinando con este circo, pues ya habían pactado, no les hacía falta leer ningún informe. Lo que está claro es que nuestro acuerdo es legal, igual que es legal eximir de las terrazas para 2021, igual que es legal, que luego lo comentaré con más detalle, haber eximido las terrazas para 2020 y de la basura. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Iniciamos o debate. Primeira quenda de 10 minutos para todos os grupos. Señora Faraldo, o seu turno. Grazas, señora alcaldesa. Comezo hoxe xa con algúns nervios menos que no meu primer pleno pasado, saudando a mesa da presidencia, a cada un e cada unha das concelleiras e concelleiros, ao persoal funcionario do Concello representado polas aquí presentes, aos demais traballadores e traballadoras entre os cuales están a xente da prensa e a veciñanza presente na tribuna e a través de streaming. Tamén felicitar a toda a veciñanza polo venideiro Nadal e, como dixo a representante dos colectivos que leu o discurso de encendido das luces, será unha Navidad diferente, pero será.
A actual crise sanitaria e social provocada pola COVID-19 latente en todo o que fagamos colócanos a todas as presentes máis alá das diferencias políticas e dos diferentes plantexamentos, alá de quen non entenda isto, nun terreo común do que partimos que queda resumido nunha premisa, que ninguén quede atrás. Tendo presente que todos os esforzos que fagamos hoxe serán frutos que recolleremos en breve, todas temos que ser conscientes da necesidade de reactivar e incentivar a economía, evitando un peche masivo de pequenos e medianos negocios que na nosa cidade son eixe e motor dunha economía vital para a mesma. Nesa economía da que subsisten centos, miles de familias, atópanse o pequeno e mediano comercio, o sector da hostelería na súa totalidade, o sector tan esquecido das perruquerías, os pequenos e medianos negocios do sector da alimentación, pequenos e pequenas autónomas de diferentes ámbitos, e ese berro doloroso que lanza o mundo da cultura que moi ben define o momento no que estamos. Ou xuntámonos ou afundimos. Por certo, señora alcaldesa, permítame dicirlle que este sector ben merecería unha concellería propia, como nos trasladaron na concentración do domingo en María Pita, a que viñemos a apoiarles, como non, aínda que tamén deixan claro que o novo director da área de cultura, señor Rómulo Sonjurjo, é un profesional apreciado e querido no eido cultural. Pero a extensión que abarca este sector, insisto, ten a relevancia de ser contemplado, entendemos, desde unha concellería. Queremos tamén poñer o acento nun sector concreto que tamén quedaría recollido nas medidas que se trataban de tratar nesas propostas, pero que lonxe de criminalizar, si queremos resaltar a necesidade de limitar e mermar a súa capacidade de expansión, as salas de apostas e as casas de xogos. Esta concelleira presentou en novembro unha proposición non incluída na orde do día do seguinte pleno, por non estar todavía oficializada a miña toma de posesión, pero que presentaremos no próximo pleno ordinario, como xa fixemos como Unidas Podemos en outros concellos de Galicia, con resultados que valoramos positivamente a hora de poñer freno ao crecemento e proliferación dunha actividade que está causando unha problemática social, sanitaria e económica derivada dunha patoloxía, adición ao xogo, que afecta cada vez máis a sectores desfavorecidos e especialmente a xuventude. Incluso os menores de edad, un 13,5% da poboación recoñece que a súa primeira experiencia nos xogos de azar foi antes de cumprir a maioría de idade, según fontes do Ministerio de Sanidade. Permítaseme aquí facer mención especial á área de mocedade de Esquerda Unida e a Asociación Xuvenil Rebeldía de Podemos Galicia polo seu traballo e tesón para frenar esta lacra social, rexeitando, ademais, como rexeitamos, o anuncio da Xunta de Galicia de perdoar entre o 20% e o 30% que debería pagar o sector do xogo, rebaixándolle os tributos durante o ano 21, unha das primeiras medidas incluídas na Lei de Acompañamento dos Orzamentos do ano que ven. Volvendo á concreción da orde do día, esta concelleira, en nome do que representa Podemos, en vista do xa comentado aquí, manifiesta a súa intención de absterse, pero absterse sabendo o poñendo por diante a nosa disposición favorable a medidas deste estilo que o noso partido en Galicia xa fixo en propostas municipales presentadas en diferentes concellos, así como no resto do Estado, a fin de paliar e actuar de maneira inmediata, otorgando liquidez aos sectores de actividades máis afectadas e contribuindo a facilitar o cumprimento das súas obrigas. Ben é certo que estas medidas, que isto ten que acompañarse de outras, a maiores, para que esa reactivación económica que temos que impulsar no 21 sexa efectiva e real, como axilizar as ayudas do Presco, acometelo no 21 con máis intensidade, minimizar, por exemplo, o impacto da subida do 3% do IBI con bonificacións para as familias en situación vulnerada e medidas para familias monoparentais e monomarentais en fogares cuxas rentas dificultan o desenvolvemento da vida. Por iso consideramos imprescindible, e así o vamos a manter, criterios fiscais de renda familiar basados no IPREN ou no SMI que afonden nunha equitativa distribución da riqueza e non criterios lineais que non contemplen esas diferencias económicas nos fogares e, por tanto, lonxanos a principios de progresividade e xusticia fiscal
neste sentido. Todas estas medidas, as sabendas, ademais, do paraguas estatal que supón a decisión do Goberno Central de suspender as reglas fiscais de contención do déficit público, máis alá de atender municipalmente as obrigas contables e os pagos aos proveedores. Bueno, exposto todo argumentado, declarar finalmente a intención de absterme na inclusión da disposición transitoria das ordenanzas suliñadas, asunto que, ao noso humilde entender, precisaba de maior estudo e debate o que xurde dunha convocatoria extraordinaria, a fin de poderlo implementar baixo os principios referidos de progresividade e xusticia social con medidas fiscais reais que non sexan tiritas postas a destempo nunha ferida, senón que traten de evitar a propia ferida. Gracias, señora alcaldesa. Grazas, señora Faraldo. Turno para o BNG, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Como é habitual, quero comezar saudando os membros da corporación, aos traballadores e traballadoras da prensa aquí presentes e aos traballadores e traballadoras do Concello, por suposto, o público presente ou que siga o pleno a través de streaming. Dado que as emendas presentadas polo BNG e a Marea Atlántica foron inadmitidas a trámite, por considerarse que este pleno, ser un pleno extraordinario convocado a instancias do Grupo Popular, só pode pronunciarse sobre as propostas presentadas por este grupo, quixera comezar congratulándome de que fose posible un acordo entre o Grupo Socialista, o Grupo da Marea Atlántica e o Grupo do BNG para activar unha serie de medidas para facer fronte ás consecuencias sociais e económicas da pandemia no que afecta a PEMES, comercio e hostelería. Porque o que está en cuestión non é se hai que axudar ou non ao comercio, a hostelería ou ao conxunto de autónomos e PEMES. Somos os primeiros en considerar que dende os poderes públicos hai que adoptar medidas de rescate contundentes que eviten a creba destes sectores. O que está en cuestión é si son válidas ou non as propostas concretas formuladas polo Grupo Popular, se hai que apostar por unha liña de demagoxia fiscal e, polo tanto, o que hai que debater é cales son as medidas máis eficaces para axudar o noso comercio e a hostelería local. Ademais, que non se admitan a trámite as nosas emendas vai facer que este sexa un pleno ben curioso, porque as nosas propostas non se poden votar e resulta que as propostas do Partido Popular tampouco. O mellor dito, no caso de que se voten e no caso de que resultasen aprobadas, o máis seguro é que ficasen reducidas a un brinde ao sol, sen ningunha plasmación práctica, porque moito nos tememos que sexan inaplicables. Temos serias dúbidas de que as propostas se axusten no contido e no procedimento o establecido nos relativos a ordenanzas fiscais na Lei Reguladora das Facendas Locais e na Lei de Bases do Réxime Local. Temos serias dúbidas de que se axusten ao principio de estabilidade orzamentaria, porque non van acompañadas do preceptivo estudo económico para avaliar as súas consecuencias orzamentarias, e parece mentira, señores do Partido Popular, que sexa o BNG quen yo teña que lembrar, porque nós non creemos nos dogmas de estabilidade orzamentaria, e foi precisamente o Partido Popular quen elevou estes dogmas á categoría de lei. Nese sentido, gustaríanos saber se a criterio do señor secretario as propostas que formula o Partido Popular poden ser de aplicación no caso de resultar aprobadas. Pero non ten por que responder a esta petición de información agora, pode facelo ao remate da miña intervención. Ben, pero en calquer caso, e entrando en materia, quixera enviar en primeiro lugar un saúdo aos profesionais da hostalería concentrados na Praza de María Pita, demandando medidas de apoio efectivo ante a situación límite que vive o sector. Unha hostelería que reabriu na nosa cidade o pasado venres, despois de que a administración competente, isto é, a Xunta de Galiza, decretase o seu peche durante un mes. Porque quen decretou o peche da hostelería e as restriccións horarias e limitacións de aforo foi a Xunta de Galiza, señores e señoras do Partido Popular. E tamén é a Xunta de Galiza quen ten as principais competencias en política comercial. E, como saben, están en trámite os orzamentos da Xunta para o ano 2021. En ese proxecto de orzamentos
Só se contemplan as seguintes exencións para os locais e negocios que tiveron que pechar. O pago das taxas a Portos de Galiza pola instalación de terrazas e unha exención aplicável ao canon da auga e ao coeficiente de vertedura correspondente aos consumos do período de facturación comprendido entre o 5 de novembro e a data na que se levante a declaración de situación de emerxencia. E máis, nese proxecto de orzamentos, estímase que no ano 2021 a Xunta de Galiza vai recadar máis en impostos. En definitiva, vostedes hoxe propoñen que o Concello da Coruña faga o que non fai a administración competente, que é a Xunta de Galiza. É algo xa habitual. Miren, o pasado venres, o mesmo día que reabría a hostalería, asistiuse no Parlamento galego a un espectáculo auténticamente bochornoso. Debateuse na Comisión de Pesca unha proposta do BNG para que a Xunta de Galiza e o Goberno Central pagasen aos mariscadores e mariscadoras da Ría do Burgo as compensacións económicas ás que teñen dereito polo cesamento da actividade motivado polos traballos de regeneración da ría. Unhas compensacións económicas que teñen un custo de 1.300.000 euros. E saben que propuxo o Partido Popular previa consulta coa Xunta de Galiza? Que a Xunta de Galiza puxese 100.000 euros, os concellos de Culleredo, Cambre, Oleiros e a Coruña, outros 100.000 euros cada un, e o resto o Goberno Central. É dicir, a Xunta de Galiza, que a administración titular das competencias de marisqueo, só se compromete a poñer 100.000 euros dun total de 1.300.000 para compensar os mariscadores e pretende que os concellos da ría, incluído o Concello da Coruña, que nesta cuestión non ten ningunha competencia, poñan en total 400.000. Maravilloso. A Xunta de Galiza non paga o que ten que pagar e pretende que o faga o Concello no seu lugar. E hoxe neste pleno propóñenos algo moi parecido, e ademais fanno sen o máis mínimo rigor, sen acompañar tan sequera as súas propostas dun cálculo do seu custo económico. Vostedes que converteron o equilibrio orzamentario nun dogma de fe, propoñen exencións que provocarían unha importante merma de ingresos, por exemplo, en Emalsa, o que traería como consecuencia que peche o exercicio 2021 con desequilibrio orzamentario, poñendo en perigo, por exemplo, proxectos sociais da Fundación Emalsa que se financian con cargo aos beneficios desta empresa. O BNG, en cambio, non participa desa visión dogmática que teñen vostedes da estabilidade orzamentaria, e menos no actual contexto, porque a prioridade neste momento non é o control do déficit. A prioridade neste momento é evitar o afundimento da economía e rescatar os sectores máis castigados por esta crise, entre os que, sen dúbida algunha, están o comercio e a hostelería. Por iso, parécenos xusto que se os establecementos estiveron pechados sexan eximidos durante ese período do pago de taxas por servizos dos que non puideron beneficiarse. Porque se un restaurante estivo pechado, non xerou lixo, non consumiu auga, pero en calquer caso as exencións e rebaixas fiscais teñen que ser proporcionadas. A formulación que vostedes fan é excesivamente xenérica e imprecisa. Esas exencións e rebaixas non poden provocar un quebranto na facenda local e non poden deixar o Concello sen recursos para activar políticas de gasto necesarias para facer fronte a esta situación, porque os comerciantes, os hosteleiros, non demandan só rebaixas fiscais, demandan tamén políticas de estímulo, políticas de gasto que axuden á reactivación. Por iso somos partidarios de poñer en marcha un novo Presco que teña vixencia ao longo de todo o ano 2021. Estamos a 10 de decembro, 2021 está a volta da esquina e neste Concello os grupos municipais deberíamos estar traballando xa en diálogo cos sectores afectados para facer realidade ese novo Presco canto antes. Pero antes dese novo Presco, o Presco actual ten que executarse. De nada serve poñer en marcha novas medidas se as que están contempladas non se están cumprindo na súa integridade. Señores do Goberno municipal, non sei se son conscientes do malestar que hai pola lentitude na execución do Presco e pola tardanza na recepción de axudas. Como acontece tamén, por certo, señores e señoras do Grupo Popular, coas axudas anunciadas pola Xunta de Galiza. Póñanse uns e outros as pilas,
As axudas son necesarias e son necesarias agora. Moitos locais e negocios están nunha situación límite e se as axudas se seguen demorando non haberá negocios que rescatar, pero por moito que sexamos críticos con como se está xestionando o Presco e por moito que saibamos que hai rebaixas e exencións fiscais que son xustas e necesarias, porque un xeito de axudar a dotar de liquidez os titulares dos negocios no momento en que máis o necesitan, as medidas fiscais teñen que ser proporcionadas. Cada administración ten que asumir a parte que lles toca e as medidas fiscais non poden ser só exencións e rebaixas fiscais. Son necesarias tamén medidas de reactivación económica e social. Polo tanto, a Xunta de Galiza non pode inhibirse das súas responsabilidades e non pode pretender endosarllas a outras administracións. As súas propostas pecan de demagoxia fiscal. Son desproporcionadas e non se contemplan as medidas de estímulo necesarias. Estas son as razóns polas cales o BNG non as pode apoiar nos términos nos que están formuladas e remato de novo congratulándome frente a estas propostas de que hoxe tivésemos sido capaces o Partido Socialista, a Marea Atlántica e o BNG en poñernos de acordo para axudar de verdade os sectores máis castigados por esta crise. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señora García. Sí, bos días a todos e a todas as persoas que van seguindo este pleno dende a Casa do Concello ou polo streaming. Eu tamén quero empezar saudando a todas as persoas que están fora a intemperie. Elevan días a intemperie manifestándose debaixo da chuvia, elevan meses a intemperie, capeando un doble temporal, capeando o temporal da emerxencia sanitaria que nos afecta a todos e a todas e tamén capeando o temporal de como lle afectaron as medidas de control da pandemia de restriccións aos seus negocios e aos seus locales, xerándose situacións absolutamente dantescas. Ven peches obrigatorios, ven restriccións de aforo e de horarios que fan diminuir enormemente os seus ingresos, pero ao mesmo tempo sen contar con unhas medidas de rescate inmediato e, sobre todo, pois seguindo pagando recibos, pagando taxas, pagando tarifas, pagando suministros e pagando incluso préstamos. Unha situación absolutamente insostible. Quero saudalos porque sei que nos están escoitando, están atentos ao que pase neste pleno e creo que é importante que non o esquezamos nunca, que estamos aquí neste pleno porque nos están escoitando e porque nos temos que escoitar a rúa e que temos que tomar sempre decisións en beneficio da cidadanía. Pero quero tamén axustar as expectativas deste pleno. É o segundo pleno que se celebra arredor da proposta de ordenanzas fiscais para 2021. O primeiro pleno foi convocado polo Goberno de maneira completamente atropelada, en expedientes que se tramitaron en 48 horas, que non dispuxeron do diálogo necesario entre os grupos políticos para chegar aos acordos necesarios para a aprobación das ordenanzas. É froito dese atropelo, é froito desa falta de diálogo, é froito desa falta de ambición do resultado final. Efectivamente, o Partido Popular, con acerto, convocou un pleno extraordinario para volver a debater as ordenanzas fiscais. O momento de deseñar os cambios fiscais dun ano para outro é absolutamente chave, porque iso efectivamente vai definir en grande medida os ingresos cos que conte o Concello, cos que conte unha administración para prestar servizos públicos, para prestar axudas, para atender a xente, para desenvolver investimentos e para todas esas medidas de reactivación económica que son necesarias. Pero tamén o momento de deseñar as ordenanzas fiscais é un momento de aplicar criterios de xustiza social, criterios de redistribución da riqueza, criterios de rescate, criterios de pedirlle máis a quen máis ten e criterios realmente que contribúan a paliar esa tremenda desigualdade e esas tremendas injustizas que se están vendo cada día máis hoxe en día. As ordenanzas fiscais tamén establecen un sistema de incentivos de cales son as actividades beneficiosas necesarias para a cidade, cales son aquelas que hai que gravar e, por exemplo, pois son un bo método, un bo instrumento de abordar a política medioambiental. Pero para facer todo isto, coas ordenanzas fiscais hai que traballar. Hai que traballar, hai que deseñar, hai que estudiar, hai que investigar, hai que valorar, hai que falar, hai que negociar, hai que acordar e hai que decidir, señor Laje.
Fagamos un pouco de historia. A política fiscal da Marea Atlántica, ese partido que gobernaba antes de que a Coruña recuperara o esplendor socialista, xa abordaba as políticas fiscais tendentes a abordar xustiza social, xustiza medioambiental e redistribución da riqueza, e se aplicaban bonificacións ás vivendas protegidas, no IBI se aplicaban recargos a vivendas baleiras que estaban pendentes de aplicar agardando por normativa autonómica e estatal, baixouse o recibo da auga, o recibo do lixo, o recibo do saneamento, as rendas máis baixas, aplicouse recargos aos bens inmobles de características especiais, iniciouse tamén a fiscalidade medioambiental, aplicáronse tamén descontos a traspasos, cesións e transmisión de titularidade, etc. E seguimos con esa liña tamén dende o noso rol da oposición. Na última modificación das ordenanzas fiscais se aprobaba o mínimo vital garantido, se aplicaban as ampliacións das bonificacións a taxas da auga, as bonificacións ao residuo cero a través do tratamento en composteiros, que desgraciadamente aínda non se aplican, e se reforzaba a inspección tributaria. Si estamos de acordo en que o deseño das ordenanzas fiscais é un momento chave no Concello, é un momento chave ao definir ingresos e é un momento chave tamén porque son os impostos, as taxas e as tarifas que paga a cidadanía, temos que convir tamén que se cadra o xeito no que se tramitaron as ordenanzas fiscais este ano non é o máis axeitado, e lembremos que nos están escoitando. Primeiro pleno, atropelado e falto de ambición. Segundo pleno, non vinculante. Unha proposta do Partido Popular que non, señora Gallego, nos vai permitir, pero que non podemos apoiar, tal e como lle dixen nas conversas previas, porque nos parece que carece de calquera tipo de medida de control e de distribución da riqueza na cidade. Efectivamente, podemos convir e chegar a acordos en que fan falta medidas de rescate. Claro que fan falta medidas de rescate. Agora ben, para quen as necesita, Para quen as necesita. Non estamos a favor de tarifas planas. Pero a marxe da discusión e do debate político e necesario, este pleno non é vinculante. Neste pleno non se permiten debater emendas. Neste pleno non se permite o contraste e a negociación. Neste pleno non se permite chegar a acordos, haberá que chegar fora, xa que neste pleno non se pode facer todo iso. Pero é que, ademais, resulta que aparecen unha serie de informes que din que, como as ordenanzas van tarde, cousa que non é problema da oposición, os cambios retroactivos non serían aplicables. A responsabilidade, insisto, non é da oposición. Se se tivera aberto un diálogo cando tocaba, fíxense que nos agardamos ese diálogo dende o pasado mes de abril, xa que tiñamos previsto, en base aos acordos do ano anterior, abordar un diálogo fondo sobre a reforma fiscal. Posiblemente teríamos chegado a acordos, posiblemente teríamos abordado unhas reformas máis ambiciosas e posiblemente agora mesmo estaríamos falando noutros termos. Eu creo que eso, precisamente eso, é o que a cidadanía que está mirando para nós e que está fora a intemperie, capeando dous temporais, é o que agarda de nós. A Marea Atlántica igualmente presentou 4 emendas entre o primeiro pleno e o segundo, dos cales só foi admitida a primeira. Era unha bonificación para obras de mellora enerxética no imposto de obras. A proposta da Marea Atlántica de suspender as licencias das casas de apostas e abordar a través desa suspensión de licencias unha modificación do Plan Xeral para limitar de maneira efectiva a presencia das casas de apostas nos barrios foi desestimada. Do mesmo xeito que foi rexeitada unha proposta que consideramos fundamental, que é eliminar o copagamento do servizo de axuda no fogar, porque o servizo de axuda no fogar en realidade consiste nun apoio imprescindible e esencial, e iso estamos de acordo, pero de arredor de 1 hora e pico ao día, no mellor dos casos, e é evidente que as familias teñen que seguir gastando en apoio en axuda no fogar con rendas moi baixas, dun colectivo moi feminizado e realmente que está pasando dificultades económicas. Non queremos que as barreiras das taxas e das tarifas sexan un impedimento para o acceso deste servizo tan esencial.
Outras propostas que presentou a Marea Atlántica, si efectivamente foron de alguma maneira admitidas e transaccionadas, e concretamente nese acordo que acabamos de chegar co Partido Socialista e co Bloque Nacionalista Galego, en base a que neste pleno non se podía acordar absolutamente nada. E son bonificacións para familias monoparentais ao 50% na taxa do lixo, no suministro de auga e na taxa de saneamento, aplicables a partir de 2022, entendendo que é un colectivo crecente que ten unha problemática moi específica e moi vinculada coa precariedade e coa pobreza, e que non só deben estar no foco da reforma fiscal, senón das políticas públicas que contribúan realmente a solucionar un problema de risco de exclusión social, un problema de pobreza e un problema tamén de conciliación da vida laboral e familiar. É un inicio, seguiremos falando das familias monoparentais. E tamén se acordaron medidas de apoio e de alivio para PEMES, micropemes e persoas autónomas da hostalería, do comercio e do mundo da cultura, que agora mesmo están pasando unhas dificultades absolutamente dantescas. En primeiro lugar, acordouse a exención do 100% dos períodos nos que a Administración Sanitaria decrete un peche por motivos de control da pandemia, e tamén unha bonificación do 50% nesas mesmas ordenanzas, lixo, auga, saneamento, para eses períodos nas que as administracións, a Administración Autonómica e as disposicións sanitarias establezan limitacións de aforo e de horarios que comprometan tamén, de alguma maneira, a viabilidade económica deses establecementos. Señores e señoras do Partido Popular, señora Gallego, ben puidemos ter chegado a un acordo se o que queremos realmente é que se acorde o non cobro dos servicios que non se están utilizando e medidas de rescate para pequenas economías. Non estamos a favor da tarifa plana, non estamos a favor da demagoxia fiscal, non estamos a favor da tábula rasa e non estamos a favor de que se trate a todos e todas os empresarios e autónomos co mesmo rasero. Confesamos que non estamos ao 100% satisfeitos. Nos congratula ter chegado a un acordo que sempre é mellorable. E seguiremos traballando. Se chegamos ata aquí, hai que lembrar que este acordo e esta movilización se debe precisamente a que saíron a movilización social da rúa que realmente pediu acción a todas as administracións, e tamén a que os grupos de oposición se movilizaron para mellorar ese acordo, esa aprobación inicial das ordenanzas que nos parecían escasas. A Marea Atlántica vai seguir nesta liña, vai seguir escoitando, vai seguir propoñendo, vai seguir acordando e vai seguir mirando agora mesmo porque máis o necesita. Moitas gracias. Gracias, señora García. Señora Gallego. Bueno, muchas gracias. Vamos a ver, ¿cómo vamos a llegar a acuerdos? ¿Cómo íbamos a llegar a acuerdos si ya tenían firmado un documento? Nuestro acuerdo era vinculante. Claro que sí, la propuesta. ¿Por qué se cree que el señor Laje les puso delante el papel? ¿Y por qué llegó a acuerdos con ustedes? Porque nosotros proponemos la aprobación inicial de las ordenanzas fiscales e incluir esa disposición transitoria. Y este acuerdo al que han llegado es gracias a que nosotros estamos aquí y hemos pedido el pleno y lo hemos forzado. La gente en la calle lleva mucho tiempo y ustedes, todos, se quedaron conformes con lo que aprobó el Gobierno en noviembre. Todos, sí, todos, porque son socios de Gobierno. Igual que llegaron a un acuerdo hoy, haberlo hecho en noviembre. O esto no se podía hacer en noviembre. Luego hablaremos de la retroactividad, porque si el acuerdo del Partido Popular no se puede aplicar porque no se puede aplicar la retroactividad, ¿cómo van a hacer? Les toman el pelo. ¿Cómo se va a aplicar otro acuerdo cualquiera? Sería el mismo caso. Les están tomando el pelo. Se quejan de Marea y BNG continuamente de juntas urgentes, todo atropellado, lo acaba de decir la señora García. Atropellado es este acuerdo, que teníamos que estar entrando en el pleno y estaban dando una rueda de prensa los tres, que yo me quedé a escuchar, que ya nos hacía mucha gracia, para ver de qué iba la cosa. Sin informes. Yo no sé si el resto los tenían. Nosotros hoy por la mañana leímos en un periódico que había unos informes que no son vinculantes, Tuvieron un mes para elaborar esos informes y yo quiero que la prensa lo atienda y lo explique, si es posible, bien, para que los ciudadanos se enteren del engaño del Partido Socialista. No son preceptivos y vinculantes. El más llamativo es el de Malsa.
Este año tuvo 3.150.000 euros de beneficios, que gracias al Partido Popular se incorporaron al presupuesto municipal, porque estaban ficticiamente. Sus socios no les apoyaron y ustedes faltaban 4. En 2018, 3,7. En 2017, 4,6 millones. La prioridad este año no son los beneficios de Malsa, ni que firme convenios con la universidad, ni las cátedras. Los proyectos sociales de la Fundación en Malsa es una cantidad menor, muy asumible por el ayuntamiento. Muy asumible por el ayuntamiento, que además no entra dentro de su objeto social, lo dijimos siempre. No va a afectar a Emalsa para nada. Que haga la aportación el ayuntamiento. La prioridad de este año es que las pymes y autónomos de todos los sectores no tengan que cerrar sus negocios. Eso es lo que nos preocupa. Casualmente, y por eso pido la atención, no hay informes ni del Tribunal Económico Administrativo, que sería preceptivo, no vinculante, pero sí preceptivo, como la tramitación de cualquier ordenanza, tendría que haber ido a Junta de Gobierno, a Comisión, con el informe del Tribunal, ni del Secretario General del Pleno, que en la Comisión que dictaminó las modificaciones de ordenanzas presentadas y en la Comisión de Portavoces, porque yo lo pregunté expresamente, dijo que no hacía falta que entrasen en vigor el 1 de enero, que se podían aplicar con carácter retroactivo. Ley de régimen jurídico. Están presentes todos los miembros, portavoces y miembros de la Comisión de Hacienda. Lo dijo expresamente. Vienen ahora con esto. Yo no he podido leer esos informes porque me los acaban de mandar por WhatsApp. Es una vergüenza, porque además hoy dijo el señor Laje que en principio, que nos lo iba a mandar por el principio de relación normal de los grupos. Ojo, ojo. La relación normal de los grupos es, te mando por WhatsApp cuando estás entrando por la puerta los informes y mientras estoy firmando un acuerdo con el resto de grupos, que ni ha hablado con nosotros, que a lo mejor hubiéramos firmado, fíjese, porque más vale algo que nada, más vale algo que nada. Se decidió que no se podían aprobar las enmiendas porque el Pleno es extraordinario y pedido por un grupo en concreto. Ahora le voy a hacer una pregunta, espero que me la responda, que el señor Laje siempre responda a todo lo que se le pregunta. No hagan trampas. ¿Qué procedimientos siguieron para eximir en 2020 de la tasa de terrazas lineal y basura lineal a todos los comercios y hostelería que estuvieron cerrados durante el estado de alarma, con lo que, por supuesto, estamos de acuerdo? Y estarán de acuerdo los demás grupos, la Marea también, a todos. A Inditex, señora García, que era su problema, como siempre, qué manía. No es legal, no es legal. Ni siquiera lo aprobó el Pleno, ni presentaron ningún informe, y las ordenanzas correspondientes ya estaban en vigor el día 1 de enero. Es más, la tasa de basura la cobraron después de anunciar el 4 de junio en una rueda de prensa, día 3 creo que fue exactamente, la exención. Se equivocaron, la cobraron, mal cobrada, porque, bueno, las notas de prensa tienen más validez que los acuerdos plenarios, pero bueno, dijeron que no le van a cobrar y giraron los recibos sin el descuento, giraron el año completo. Y ahora les dicen a la gente que devuelvan el recibo, que les van a girar en enero el año que viene, más retroactivo todavía, les van a girar el recibo con el descuento. A mí me pueden explicar qué procedimiento van a seguir, van a destruir los informes que hoy tienen, porque yo los leeré cuando salga de aquí. ¿En qué informes se van a basar? Eso no es aplicar retroactividad, claramente. Y en ese caso no es por beneficiar, es por incompetencia del Gobierno local. Si esto es legal, sin aprobación por el Pleno, con más razón lo sería este acuerdo plenario. Las modificaciones quedarían hoy aprobadas inicialmente y se seguiría su trámite, exposición pública, alegaciones, el que quiera podía haber presentado alegaciones y ya está. Marea y Benega presentan hoy enmiendas. Se dice en la Junta de Gobierno que no se pueden aceptar porque sería desvirtuar lo que se está votando y presentado por este grupo en este salón de plenos. Vienen con este acuerdo que ya tenían escrito. Yo, señor Laje, su voluntad de diálogo, siempre me da las gracias últimamente, encantador. Le pregunto, si sigue con esa voluntad de diálogo, ¿por qué no nos ha llamado para ver si estamos de acuerdo? Oiga, el todo no, pero un poquito. Perdón, silencio, señor Laje, son preguntas retóricas. Podía haber sido, por supuesto que son retóricas. Yo me pregunto, ¿está de acuerdo la exconcejala de Ciudadanos? Yo siento mencionarla, pero yo estaría horrorizada con lo que está pasando aquí. De verdad, no sé cómo puede estar ahí sentada.
Señor Jorquera, los informes. Nosotros presentamos una propuesta. Los informes los tiene que pedir el Gobierno. Yo no puedo pedirle informe a los técnicos municipales, como usted sabe, porque es que usted lo sabe perfectamente. Tuvieron un mes para hacerlo. Yo no sé si a ustedes se los pasaron antes, pero no son los informes que corresponden a este pleno. Aquí corresponde el del Tribunal Económico Administrativo y corresponde el del secretario municipal. Y Podemos dice que, bueno, Podemos, la concejala no ha escrita, también la excluyen, pobre, que a destiempo. No, no vamos a destiempo, señora Faraldo. Es que esto ya vino al Salón de Plenos y sus compañeros de lista no le habrán contado, pero le digo que estuvieron de acuerdo con nada, con eximir del pago de las terrazas. 158.000 euros para todos los hosteleros. Esa es la rebaja fiscal del Gobierno municipal y sus socios, BNG y la Marea Atlántica. Creemos que en este momento es necesario la exención de las tasas, de todas las que proponemos, porque lo único que han modificado es las terrazas, porque han engañado con el recibo de la basura en 2020, lo han pasado al cobro y ahora dicen que lo van a devolver, no ejecutan el Presco ni lo amplían. Y nada sabemos del Presco 2021, que el BNG quiere mezclar con las ordenanzas, pero son temas totalmente aparte. Yo sigo esperando, cada vez que el señor Laje me dice que me va a llamar para pactar el Presco y los modificativos. Seguimos esperando, nunca más. La exención se puede hacer porque le sobra dinero por la baja ejecución del presupuesto de este año. Solo han ejecutado el 9% de inversiones y poco más del 53% del presupuesto global. Tienen más de 130 millones, que algo gastarán, pero en buena parte se van a incorporar al presupuesto del próximo año, por lo que se puede asumir perfectamente el descenso en la recaudación que supone la exención que solicitamos. Claro que con los impuestos, que es lo que dirá el señor Laje, dice siempre se pagan los servicios y se realizan inversiones. Eso sucede cuando el Gobierno gobierna y ejecuta, no cuando acumula remanentes, ni el tío Gilito, ni el tío Gilito. Por eso, dejen el dinero en el bolsillo de la gente, sobre todo en este momento, ya que ustedes no lo gastan. Eso es lo que hacía La Marea y Xulio Ferreiro. No pagan en plazo a los proveedores. Siempre presume de que llevan no sé cuántos meses seguidos. Pues no, mayo y junio no pagaron en plazo, señor Laje. No pagaron en plazo. Y ese retraso también provoca problemas graves en empresas y en autónomos. Por todo ello, pedimos eximir del cobro de tasas a quienes tengan que cerrar temporalmente su negocio obligado por los efectos de la pandemia. Comerciantes, hosteleros, autónomos, etcétera, no tienen la culpa del cierre de sus negocios por el estado de alarma y además nos están beneficiando de los servicios que tendrían que estar prestándose. Es tan lógico que se les cobre impuestos si están abiertos como que no se les cobre cuando no puedan abrir. A cero ingresos, cero impuestos. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Polo Goberno, señor Laje Tuñas. Gracias, señora alcaldesa. Bo día a todos e a todas os membros da corporación e a todos aqueles que estén seguindo a sesión plenaria. Señora Gallego, como vostede ben di, eu contestolle o que me pregunta. Non sempre dou satisfacción ás súas preguntas, pero para que non se me esqueza, si lle quería facer dous apuntamentos. Fai vostede que vin que lle pedía aos medios, se dirixía con moita intensidade para que quedara claro que vostede quería contar. Lendo un medio de comunicación fai 48 horas, decía que Vigo y A Coruña, por este orden, se colocaron a la cabeza el volumen inversor en el año del COVID. Eu non sei se vostede sabe cal foi o cambio que se fixo na licitación de obra pública. Dice, en el caso de la ciudad coruñesa, la licitación de obra pública creció más del doble entre enero y octubre del año pasado. Fueron proyectos por 4,84 millones y ahora casi llegan a 12. Bueno, digo porque como lle gusta así facer contexto. Despois hai outra cuestión, lo digo por aclarar, non? Para non reiterar datos e tal.
unha que non é menor. Vostede que é unha persona máis rigurosa e que ademais ten coñecementos amplios, citou a Inditex. Eu creo que ás veces todos debemos de ser respetuosos con quen queiramos selo, pero, en fin, cunha multinacional tan relevante e con tanto impacto económico na nosa cidade, eu creo que non deberíamos, é a miña opinión, señora Gallego, vostede fa o que queira, non deberíamos de manosear determinados datos empresas que tanto beneficio e ben lle fan a esta cidade. Non é que se lle devolva nada a Inditex. Vostede aí foi pouco rigurosa. Na instrucción pon claramente que é aplicable a PEMES. A PEMES. A instrucción que ten este goberno municipal na que se fixo unha serie de exencións, na que se fixo unha suspensión, non se lle aplica a grandes entidades. E, ademais, pode velo vostede. É dicir, hai un decreto da alcaldesa onde queda recollido as instruccións, incluso na sede electrónica pode ver o formulario. O que se fai é un procedimento, o digo por aclararlo, porque vostede mezclou todo moito, faise un procedimento de suspensión temporal da aplicación da ordenanza dentro das facultades que ten a autonomía local. Suspensión para un ano determinado. Entonces, eu creo que sería bo que non dixera que se trata de que é lineal, o que hai é unha aplicación de suspensión. Aclarados estas dúas cuestións, sobre todo porque eu creo que os debates poden ser debates en rigor ou sin rigor algún, e vostede tende habitualmente, coa súa formación e capacidade, a establecer debates nos que podemos estar non de acordo. Pero eu creo que esta información é importante. Por lo tanto, aclarado iso, señora Gallego, xa non lle vou a falar do cumprimento do período medio de pago a provedores, do que vostede deixou de falar neste pleno xa fai moito tempo. O período medio de pago a provedores no mes de novembro é de 19 días. Non sei se recorda vostede, fai 12 meses o que me decía neste salón de plenos. Señor Laje, que van a ser peor que a marea. Eu falolle con datos, con feitos concretos. Ainda que de vez en cando recoñeza algo, tampouco pasa nada, señora Gallego. Eu recoñezolle a súa capacidade. Vostede tamén pode recoñecer a evolución positiva, que na contratación xa non se tarda tanto como se tardaba, que o período medio de pago a provedores mellorou, que se dan máis licencias que antes, que isto funciona de outro xeito. Eu creo que iso é un diálogo constructivo. Despois, vostede fala do diálogo. E eu, como pode comprender, concretamente tiña dúas intervencións preparadas. Sempre hai que ter, cando menos, plan A e plan B. Ás veces incluso C. E incluso tendo tres nunca vale para nada. Pero, e opto por non tirar diso, porque creo que o lugar no que estamos debería de permitir que os diálogos foran sinceros. Vostede decidiu unilateralmente formular unha proposta ao Pleno da Corporación sin establecer ese diálogo previo co Goberno. Vostede reclama que o Goberno actuara do xeito que vostede non actuou. Ollo, é lícito. É máis, vostede defende co seu posicionamento ideolóxico unha serie de propostas que eu entendo que o faga, porque vostede representa a unha organización política que ten unha ideoloxía. E, polo tanto, defende unha forma determinada de facer as cousas. Vostede non distingue por criterios de renda. Vostede fai propostas imprecisas. Vostede fai propostas bastante populistas e demagóxicas, que non é habitual que as faga, pero neste caso as fixo. Frente a iso, que hai? Hai unha resposta política no que o eixo das organizacións de esquerdas que hai neste pleno son capaces de poñerse de acordo. Hai veces que somos capaces de poñernos de acordo e outras veces que non o somos. En ningún caso excluímos a ninguén, señora Gallego, pero que vostede tiña unha proposta completamente diferente. É dicir, vostede, claro, fala dos informes. Oiga, vostede fixe unha proposta, me imagino que sería estudiada previamente. Vostede tiña algún tipo de informe económico que avale a proposta que fixo? Ningún, non se lle coñece. Vostede ten algún tipo de estudio xurídico sobre unha proposta que ata 4 informes dicen con claridade que non é aplicable e que, polo tanto, non é legal?
Oiga, vostede, si quere, pode cuestionar a asesoría xurídica do Concello, o interventor ou a intervención municipal, pode cuestionar a empresa municipal de augas, incluso pode cuestionar o servicio de xestión tributaria. Agora, xa me parecería un pouco máis difícil que chegara vostede incluso a cuestionar a Dirección Xeral de Tributos, sobre o que teño unha consulta, non sei se tamén ya tiña que enviar, quero dicir, non sei se a preparación que eu fago do pleno tamén yo podo facilitar, pero, en fin, na consulta á Dirección General de Tributos que fai un Concello, por certo, a consulta é do 3 de xuño de 2020, quero dicir que é unha consulta recente, dice que en el caso de las prestaciones patrimoniales de carácter público no tributario, la correspondiente ordenanza fiscal podrá regular aquellos beneficios, exenciones o reducciones previstos en la ley, dado que el texto refundido de la ley de Haciendas Locales en la regulación que hace de las mismas no establece ningún beneficio específico para las mismas ni habilita para su establecimiento mediante ordenanza fiscal, no es posible el establecimiento de la exención o reducción propuesta. É dicir, señor Gallego, cando vimos a contestarlle a súa proposta ideolóxica, vimos, lóxicamente, armados. Non é que traíamos ningún arsenal. O que traemos son informe xurídico, da asesoría xurídica, informe do Servicio de Xestión Tributaria, informe da Intervención Xeral do Concello, un informe da Empresa Municipal de Augas. Por que? Bueno, porque ten un impacto económico. O que vostede propón é un Black Friday, porque é o que vostede propón, un Black Friday fiscal. Pero para todos. É dicir, tabla rasa. E o Black Friday tributario que defende, pois, sinceramente, señora Gallego, non está á altura da súa categoría profesional, que está moi por riba da proposta que fai. Moi por riba. Porque vostede é unha persona competente. Competente, e a mí non me doen prendas en recoñecerlo, Claro que é competente. Pero a proposta que fai non está á altura do que se espera de vostede. Sinceramente, porque vostede ten que entender que cando falamos, por exemplo, da empresa municipal de augas, bueno, é que non é un tema menor, señora Gallego. A empresa municipal de augas dice da súa proposta que a propuesta non distingue el número de días que el local permanece cerrado. Tampouco señala a forma de comprobar el cierre efectivo del local. E a disminución que vostede propón suporía máis de 3.859.000 euros, o que implicaría un resultado negativo de máis de 1.588.000. E iso afectalle á responsabilidade social, é dicir, á Fundación Emalsa, á Bici Coruña, á Orquesta Sinfónica, a proxectos de I+D+I. Sí, señora Gallego, é que as propostas teñen que ter un rigor económico. E a súa, neste caso, non o ten. E máis, fíxese vostede, que a proposta que fai poderíase incurrir en pérdidas de explotación e, polo tanto, incumplir a lei de racionalización do sector público. Ao mellor a min me pode parecer A ou B. Eu non sei o que lle parece a vostede incumplir a lei de racionalización do sector público. Permítame, señora García, voceira da Marea, este chascarrillo. É dicir, ao mellor a Marea pode estar en contra da lei do sector de racionalización do sector público. Ata onde eu coñezo, vostede aquí está sendo contradictoria co que defende. Bueno, a mí non me parece menor que a asesoría xurídica do Concello diga non identifica que tipos de establecimientos o locales resultarían bonificados, non especifica el requisito temporal e a mayores pretende vincularse con la bonificación la situación del local en el año 2020, sin ninguna conexión con el periodo tributario al que se aplica la bonificación. É dicir, señora Gallego, vostede ten feito propostas que estemos de acordo ou en desacordo, teñen sido moito máis rigurosas. Aquí, eu creo que erraron o tiro. E creo que é lexítimo, señora Gallego, que haxa outro tipo de acordos. Pero iso non impide que lle tendamos a man para chegar a acordos. O que pasa é que vostede colleu un camiño que non coincidía co do goberno, nin máis nin menos. Por lo tanto, eu si teño que decir que vemos con satisfacción ser capaces de ter chegado a un acordo co BNG, coa Marea, porque, bueno, eu creo que iso recupera o eixo da esquerda, que neste salón de plenos pois ten dado tamén bons momentos, señora Gallego. E a señora Faraldo penso que se... Remato, señora alcaldesa.
Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Último turno de 5 minutos que inicia a señora Faraldo. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, o motivo de a miña abstención ante a proposta do PP quedou explicada na miña primeira intervención e en canto ao acordo tamén me vou abster. Voume abster porque dende o limbo no que vostedes me sitúan non puden coñecer todos os extremos do acordo. Incluso desconozco, e gustaríame saber, se nese acordo está incluída a miña exclusión ou simplemente se trata de un pequeno ninguneo circunstancial. Non pasa nada. O principal é que chegar a acordos. Bueno, pois explicada xa a miña abstención, vou a utilizar os meus minutos de intervención para suliñar o que entendo que hai detrás do que estamos a falar, do que estamos falando, das medidas que apliquemos e das medidas que deixemos de aplicar. En xaneiro deste ano, o Instituto Galego de Estadística referenciaba os seguintes datos da nosa cidade. En 2019, en 29.000 fogares coruñeses, os únicos recursos que entraron viñan de prestacións sociais. O 16% dos nosos veciños e veciñas atópanse en risco de pobreza. O 9% dos fogares coruñeses teñen severas dificultades para chegar a fin de mes. A precariedade afecta máis as mulleres que aos homes, existindo o que xa se recoñece como feminización da pobreza. Sendo tamén salientable os índices na mocidade, con especial atención ao número de menores de 16 anos que sufren pobreza. Todo isto, según estes datos, según o indicador AROPE, que mide, xa o saben vostedes ben, a pobreza baixo 3 parámetros. Estar en risco de pobreza, estar en privatización material severa, é dicir, non ter, alo menos, acceso a 4 dos 9 conceptos de consumo básico establecidos pola Unión Europea, e vivir nun fogar con baixa intensidade de traballo. Ou seja, detrás de todo o que estamos a falar, detrás de todas as medidas que apliquemos ou deixemos de aplicar, hai, por riba de todo, xente. Estes datos de 2019, nun ano sin pandemia. Agora tratemos de calcular, de situarnos, de visibilizar a situación tras un ano de peches, freno económico, restriccións, pérdidas de empregos, pérdidas que en algúns casos serán xa irrecuperables. A situación non nos permite baixar a mirada, nin mirar para nos mesmas, nin botarnos os trastos á cabeza con fins partidistas. A situación nos exixe un alto nivel negociador, de búsqueda de consensos, para sacar adiante medidas que no ano que entra palíen, incentiven e defendan as persoas máis vulneradas e as economías máis golpeadas, cunha correcta redistribución dos recursos económicos. Insisto, para o que fan falta criterios non lineales, sino de progresividade e xusticia social. É dicir, como moi ben se dixo xa neste pleno varias veces, quen máis ten, paga máis. Desde o Goberno Central, co apoio de 189 diputados e diputadas, saen adiante uns presupostos xerais progresistas e con acento posto en políticas sociales, co maior gasto social da historia, con cerca de 240.000 millóns de euros. Un esforzo de dimensións proporcionais na medida que nos corresponde e na medida das nosas capacidades na nosa cidade, faríanos acometer con moita máis esperanza e con moita máis ilusión o 2021. Como este último pleno deste ano, creo que estou segura e teño que recordarlo, bueno, non sei se é o último pleno deste ano. María me dice que non e ten máis experiencia que a min. Bueno, por se o fose. Estou segura de que todo isto somos quen de facelo. Graciñas, señora alcaldesa. Moitas grazas, señora Faraldo. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Na emenda que presentara inicialmente o BNG, que logo foi inadmitida a trámite, que tiña forma de proposta de resolución, incluíamos un primeiro punto a respecto de exencións e rebaixas fiscais, onde defendíamos, entre outros, os seguintes criterios: exención total do pago de taxas durante o período de peche de locais e negocios, nos restantes períodos aplicación de rebaixas nas taxas proporcionais ás restriccións horarias e de capacidade que se establecesen,
E, finalmente, neste punto, estableceránse mecanismos que faciliten que estes beneficios fiscais teñan unha repercusión inmediata nas beneficiarias e beneficiarios. E había un segundo punto no que se solicitaba que o Pleno do Concello da Coruña instase ao Goberno Municipal a posta en marcha das seguintes medidas: establecemento de mecanismos que aseguren a execución total das axudas contempladas no Presco, iniciar de inmediato, en diálogo cos sectores afectados e os grupos municipais, os traballos para a elaboración e aprobación do novo Presco con vixencia ao longo do exercicio 2021 e, finalmente, constituir unha mesa de diálogo co comercio e hostalería da Coruña para avaliar o desenvolvemento do Presco e recoller as súas propostas e suxestións cara a implantación de novas medidas. Ben, estes puntos foron os que puxemos sobre a mesa na negociación que entablamos co grupo do Goberno e creemos que no sustancial están recollidos no acordo que suscribimos e, polo tanto, nos felicitamos por iso. Pero non nos felicitamos por iso porque fosen propostas do BNG. Felicitámonos por iso porque coinciden cas inquietudes, cas suxestións e cas propostas que nos trasladaron os hostaleiros e pequenos comerciantes no proceso de interlocución que tivemos con eles. En ese sentido, quixera rematar con unha reflexión. Primeiro con unha reflexión e despois con unha puntualización. Reflexión. Nas eleccións municipais últimas, por vontade dos coruñeses e coruñesas, resultou unha corporación municipal cunha maioría progresista e galeguista clara. Ou, se queren, nacionalista como parte desa maioría, ainda que é evidente que non hai unha maioría nacionalista nesta Cámara Municipal, pero sí unha maioría progresista e galeguista. Iso sí, plural, pero esa maioría é obxectiva. Fruto diso, resultou investida a alcaldesa Inés Rei, cos votos do Grupo Socialista, da Marea Atlántica e do BNG, e creo que, humildemente, o BNG o labor que pode facer nesta corporación, inda que sexa dende a oposición, inda que sexa co peso que nos deron as coruñesas e os coruñeses, é influir para que a orientación das políticas neste Concello sexan congruentes con esa maioría progresista e galeguista e, polo tanto, teñan unha orientación inequívocamente progresista e galeguista. En ese sentido, expreso o desexo do BNG que o acordo ao que acabamos de chegar signifique recuperar a senda que propiciou que a señora Inés Rei fose eleita alcaldesa. Polo tanto, unha senda onde exista un compromiso claro e inequívoco de imprimir unha orientación progresista e galeguista ás políticas municipais. E dito isto, o BNG nunca entendeu isto como unha exclusión. A hora de falar, a hora de dialogar e a hora mesmo de poder chegar a acordos puntuais dos outros grupos. Nunca o entendimos así e nunca o practicamos así. Pero que acontece? Acontece, señora Rosa Gallego, e digo yo co respeto que me merece, que vostedes, ante as emendas que presentamos os grupos da oposición, o BNG non registrou a emenda hoxe, registrou a emenda onte. Podía ter feito dúas cousas. máis alá de cuestións regulamentarias ou de interpretación do regulamento. Podía ter feito dúas cousas. Unha primeira cousa sería, chamar, quedar para falar, vamos a falar desto que propoñedes. Esa podría ter sido unha vía, pero vostede non optou por esa vía. Vostede o que optou foi por esgrimir un informe do secretario municipal, con todo o respeto que tamén me merece, do mes de marzo, para decir que non caben emendas e aquí o único que hai que facer é votar sí ou non as propostas do Partido Popular. Esas foron as súas actitudes. Entón, non se sorprenda se ante esa actitude outros grupos o que decidimos é negociar para acordar. Para acordar, dado que vostede non manifestou o máis mínimo interese e a máis mínima disposición en acordar. E, polo tanto, conclúo que a idea que antes pretendei expresar. O BNG está a favor de que a plasmación da maioría progresista e galeguista que existe nesta corporación
teña a súa traducción en políticas inequívocas nesa dirección. E queremos contribuir a que sexa posible, que a nosa acción todos os días neste Concello. Pero nunca entendimos eso como exclusión a hora de dialogar e mesmo de chegar a acordos puntuais cos outros grupos. Pero vostedes, neste tema, non manifestaron o máis mínimo interese en dialogar e acordar, nada máis. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señora García. Sí, gracias. Señora Gallego, toda a razón que vostede ten en cuestións de procedimento, porque efectivamente é moi cuestionable esa presunta non retroactividade das modificacións das ordenanzas fiscais e é moi certo que é o Goberno que debería ter recabado os informes técnicos necesarios e o do TEAM, efectivamente, e igualmente uns informes que de alguma maneira inhabilitan un montón de propostas e que non son coñecidos eu ata onte a noite vostedes e cara pois hoxe pola mañá. Efectivamente, ten moita razón no que di. O que pasa que a razón a perde ante a súa absoluta negativa a chegar a ningún tipo de acordo ou pacto que renunciara a ese maximalismo da baixada de todas as ordenanzas para todo o mundo ao 100%. Quer dicir que creo que nin máis aquí nesta corporación está a favor desa proposta tan lineal e tan pouco redistributiva. Efectivamente, hai un acordo, o Goberno se compromete ata o 31 de xaneiro para executar as medidas que foron acordadas co Bloque Nacionalista e máis coa Marea Atlántica, pero aquí non se acaba nada. Aquí hai que seguir traballando, aquí hai que seguir concedendo as axudas do Presco e axilizando procedementos. Aquí hai que seguir incorporando e incrementando a execución dos orzamentos municipais. A estas alturas do ano xa exercicio orzamentario pechado. Aquí hai que seguir pensando en ter uns orzamentos municipais para 2021, porque aí fora, na intemperie, a crise sigue e non chega con aprobar uns acordos dunhas bonificacións, unhas taxas que benvidos sexan, pero son insuficientes. Aquí hai que seguir traballando. E a señora Rei e ao goberno local dicirlle que, efectivamente, aí fora na intemperie están mirando para nós, están mirando para toda a corporación. E aquí hai unha corporación que é capaz de facer propostas, e aquí hai unha corporación que é capaz de chegar a acordos, e aquí hai unha corporación que escoita o que pasa na rúa e que trae aquí a pleno. A Marea Atlántica, falando deses acordos entre o bloque progresista da cidade, creo que demostrou e seguirá demostrando que sempre está disposta a falar, a negociar e a chegar a acordos cando beneficien á cidadanía. E o temos demostrado, como decimos de vez en cando, na investidura de Inés Rei, demostrámoslo na aprobación dos orzamentos de 2020, demostrámoslo na aprobación das ordenanzas fiscais de 2020 e este ano 2021, aínda que nos parecían pouco ambiciosas, demostrámoslo na aprobación do Presco e seguiremos adoptando sempre decisións en beneficio da cidadanía. Iso non implica que non podamos facer en determinado momento un discurso e unha avaliación moi crítica do que está pasando, porque entendo que en algún momento tamén é necesario facelo. E a Marea Atlántica aquí non veu a ser complacente coas políticas de medios de comunicación. Nos seguiremos chegando aos acordos que sexan necesarios, seguiremos tamén avaliando a realidade de maneira ambiciosa e sempre do lado de quen máis o necesita e agardemos, efectivamente, que podamos seguir chegando a moitos acordos. Moitas gracias. Gracias, señora García. Polo Grupo Popular, señora Gallego. Bueno, muchas gracias. Yo no sé si el streaming no funciona porque no quieren que se escuche lo que aquí se habla. No sé, porque me están diciendo que está fallando todo el tiempo. Señora Faraldo, el acuerdo al que han llegado no se vota. Es que lo han firmado antes de entrar aquí. No se vota. No se vota. Es que yo estuve en la Junta de Portavoces 5 minutos antes y nadie me dijo si estábamos de acuerdo. Es más, pregunté por qué no estaba usted allí, fíjese y todo. Vamos a ver. El diálogo. Nosotros presentamos, porque tenemos derecho por ley, a pedir un pleno extraordinario. El resto de grupos no tienen ese derecho. No pueden presentar enmiendas, pero no porque lo diga el Partido Popular, que podíamos transaccionar. No, porque lo dice el informe del secretario del mes de marzo, y eso es así. Y está clarísimo en el reglamento. Y es aquí y en el resto de ayuntamientos. Eso no es una especificidad de Coruña. Podíamos haber dialogado, claro que sí. Podíamos haber dialogado si ustedes tenían un plan B. Yo ahora le voy a hacer otra pregunta al señor Laje, porque claro,
Yo le reconozco, usted habla de que presentamos propuestas que no están a la altura. Yo eso nunca se lo diré. Me parece un poco de mal gusto, pero bueno, sí le reconozco su capacidad de darle la vuelta a las cosas, de darle la vuelta a todo. Fíjese, me ha dicho que no han eximido de tasas a nadie. Lo acaba de decir hace un momento, que es una suspensión temporal. Una suspensión quiere decir que yo ahora no te las cobro, pero las vas a pagar después. Eso es suspender, no es eximir. Vamos a ver, es lo mismo, nosotros lo estamos pidiendo para el año que viene. Usted lo está aplicando con efecto retroactivo, este año no se ha cobrado la tasa de terrazas, con lo cual estamos de acuerdo. Dicen, noticia del 4 de junio, el Concello exime a los locales de hostelería del pago de la tasa de terrazas hasta 2021. Tampoco cobrará la tasa de recogida de basuras del último trimestre a los pequeños comercios que cesaron su actividad durante el estado de alarma. O sea, eso no es suspender, eso es eximir, que es lo que pedimos nosotros para 2021. Eso es lo que pedimos nosotros para 2021. Y durante la tramitación se puede hablar de quién es más pequeño, de quién es más grande y quién es más mediano. Pero lo que hace falta ahora mismo es eximir de la tasa de servicios que no estuvieron utilizando o que no vayan a poder utilizar. Entonces yo le vuelvo a preguntar, y sé que me va a contestar porque siempre lo hace, ¿cómo van a devolver? ¿Cómo van a devolver? Porque lo han dicho, lo han anunciado. ¿Cómo van a devolver los recibos de la basura, lo que han pagado de más, los meses del estado de alarma? ¿Cómo lo van a devolver? ¿Con los informes que usted tiene en la mano y que me está contando, que yo no he podido leer? Sí, eso no es efecto retroactivo. Lo que vale para una cosa no vale para la otra, porque es un decreto de la alcaldesa. ¿Seguimos en estado de alarma? ¿Sí o no? Sí. Bueno, pues entonces aplican lo que les da la gana, como les da la gana, y usted cuenta aquí lo que le da la gana y le da la vuelta. Es como este año inversor fantástico. 4 millones de euros, el 9% del presupuesto de inversiones. 16 millones ejecutaron en total. Lo acaba de decir usted, no me lo acabo de inventar. Yo o escucho mal, va mal el streaming y el directo. 16 millones, 12 del Castro del Viña y 4 de obras. Esos son su año inversor. Récord de ejecución. Black Friday fiscal. Es que a mí no me hace gracia la expresión, porque esto no es ningún Black Friday ni ninguna broma. Esto es justicia fiscal. Y lo menos que se puede hacer, porque claro, ahora resulta que lo progresista y lo galeguista es subir los impuestos o dejarlos como están, porque es que si no pedimos este pleno, y lo repito 1000 veces, quedaba todo como estaba. Ustedes no hubieran llegado a ningún pacto y excluyeron por sectarismo, única y exclusivamente, al Partido Popular. Por sectarismo, porque en esa misma Junta de Gobierno que tuvimos hace un rato podían decir, mira, se cancela el pleno, vamos a pactar algo, o unos días antes, o cuando tuvo esos informes en la mano, o le llegaron los 4 ayer por la noche y se los pasaron a la prensa. No lo puedo entender. A mí, sinceramente, no me cabe en la cabeza. No me cabe en la cabeza. Y que diga que la propuesta no está a la altura, no está a la altura eximir de las tasas. Emalsa no va a quebrar, se lo garantizo. Emalsa tiene beneficios más que suficientes. Si les hacen encargos que no tienen nada que ver con Emalsa, eso es otra cuestión. Eso es otra cuestión. Y a lo mejor a la Fundación Emalsa quien tiene que aportarle, porque Emalsa no tiene el objeto social, es el propio ayuntamiento, que también tiene capacidad. La gente que está ahí fuera, que ustedes tanto hablan, claro que están pasándolo mal. Claro que están pasándolo mal. Este ayuntamiento puede hasta endeudarse más. Que no le hace falta, que no le hace falta, porque es que no ejecutan, es que le sobra el dinero. Un gobierno que ejecuta, que pone el dinero en circulación, en obras, en servicios. Ese gobierno puede decir, bueno, mire, es que yo estoy creando puestos de trabajo, pero es que no es el caso. Me dirá que estoy haciendo demagogia, pero son los números. Es que eso está en la ejecución que nos dieron con el último expediente del presupuesto. Yo no me quiero entretener más, pero lo que está claro es que los gobiernos socialistas suben impuestos y eso se está viendo con el Gobierno del Estado. Ahora mismo les ha subido a los autónomos entre 6 y 24 euros. La ministra de Trabajo, de Podemos, por cierto, ahora dice que, con el último golpe, que los empresarios van a tener que devolver las ayudas si despiden tras un ERTE, todas, pero es que alguno va a despedir, desde luego, porque va a tener que cerrar el negocio con este panorama que nos están dejando. Aprueban unos presupuestos generales del Estado con incrementos del IVA, de los seguros del hogar, y de los automóviles, cuando Europa recomienda todo lo contrario
y les va a inyectar 140.000 millones de euros. La Xunta, desde luego, no va a subir ningún impuesto, al contrario, 472 millones que va a dejar de ingresar por las rebajas fiscales y aún así va a reforzar el gasto social con 900 millones más. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Señor Laje, último turno. Gracias, señora alcaldesa. Señora Gallego, a ver, nesto sempre hai que ter unha ponderación, é dicir, vostede está cabreada, non lle gusta o que pasa, pero vostede non buscou en ningún caso ningún tipo de concertación nin acordo porque se las prometía felices. É dicir, sí, porque vostede tampouco formulou ningún tipo de convite, de ningún tipo. E nos diferimos, e non pasa absolutamente nada, na súa proposta porque é regresiva, porque non é redistributiva, porque ademais intenta aplicarllo a quen ten moito igual que a quen ten pouco ou quen non ten nada, igual que o que vende moito como o que non vende nada, e polo tanto, señora Gallego, é normal poder ter diferencias desde ese punto de vista. E poderíanse buscar entendementos e tal, sí, poderíanse. Vostede fixe unha pregunta, vostede dice que eu lle contesto sempre, e é verdade. E non lle parezca mal, digo que non está á altura porque vostede ten un nivel que eu lle recoñezo. Pero a proposta que fixo non está á altura do seu nivel. Entre outras cousas, fíxese vostede o que dixo, señora Gallego, está un pouco despistado. Non é unha exención, é un rateo. E vostede sabe o que é. O mellor hai outras persoas porque non están familiarizadas. Pero é que vostede debería, digo eu, saber o que di o artigo 6 da ordenanza número 6. É que dice que cabe a posibilidade de devolver, por qué? Por cese da actividade, xustamente do que estamos a falar. Non. Entón, ten a resposta xa á pregunta que me fixo. Queda claro que... Señora Gallego, mire, hai unha diferencia. A suspensión da aplicación é unha cousa e a exención é outra. Non se exime. O que se fai é un rateo. E o rateo está contemplado no propio decreto de alcaldía e está na propia ordenanza. O cese prodúcese por unha orden administrativa do goberno. O cese de actividade. Sí, verdade. Non me faga que lle lea a ordenanza. Por lo tanto, aí, bueno, pois non estuvo, en fin, afortunada. Devolvemos polo peche. Rateamos a taxa. Devolvemos polo peche. Vale? Non inventamos nada. Xa está contemplado na ordenanza. Cese de actividade por unha decisión administrativa gubernamental, pódese facer isto. E como fixo o goberno? Con unha resolución. Señora Gallego, non necesitamos facer unha modificación da ordenanza. Vostede, que non lle gustou, eu intentei simbolizalo de algún xeito, propoñíanos un Black Friday de tabla rasa. Un Black Friday tributario para todos, indistintamente se tiñan moito, pouco ou nada, se tiñan máis actividade ou menos. E o que fai o goberno, e o que se compromete o goberno cos grupos, cos que fai o acordo, eu estou seguro que se tiver dado tempo, aproveito para decirlo, señora Faraldo, xa nos iremos coñecendo, non hai ningún tipo de acordo de excluíla de nada, e tamén lle digo, me gusta mesar xusto, ningún grupo planteou excluíla de nada. É certo que a negociación chegou á última hora e, polo tanto, pois, ás veces son explicacións sinxelas, non son rebuscadas, simplemente non dou tempo a poder comentarlo. Vale? Son consciente de que vostede cree na redistribución da renta en non ser inxustos fiscalmente e, polo tanto, o acordo ao que se chegou, que é un acordo político ao cal se compromete o goberno, se levará a cabo nesos términos, estou seguro que non ten discrepancias niso. A devolución, señora Gallego, das cotas trimestrais por baixas na prestación do servicio está contemplada. Por lo tanto, eu alégrame que diga que sí, porque quedome tranquilo, sabendo que vostede o sabía, ao mellor despistouse e non se dou conta. É unha decisión que toma o goberno en base á normativa que hai, porque o pode facer así. Por iso, durante o ano 2020, se decideu que 3 meses do estado de alarma inicial
que levou consigo un cese absoluto da actividade. E o mes que afectou o peche perimetral da Xunta de Galicia á hostelería, o Concello adopta unha decisión en base á normativa. É dicir, que se fai? Pois non cobrar unha parte, se ratea, ni máis ni menos. Cas terrazas, señora Gallego, a decisión que tomamos, e eu creo que estamos todos de acordo, non é ni máis ni menos que suspender, así figura na ordenanza que aprobamos no pleno das ordenanzas. Hai unha disposición transitoria que dice, aínda que a norma dice que se debe de cobrar deste xeito, suspéndese con unha temporalidade. A suspensión leva consigo unha temporalidade. E cal é a temporalidade? O ano 2021 está arreglado, adoptouse en tempo e forma, señora Gallego, no ano 2021 e adoptouse xusto cando había que adoptalo. Que haxa informes que sean tan contundentes e claros sobre a legalidade do que vostede formula non lle ten que parecer mal. O Goberno ten que administrar o que fai. E vostede pode propoñer nun pleno tomar calquera decisión, pero despois, quen vai a ter que firmar, a parte dos técnicos municipais, vai a ter que ser a alcaldesa, os concelleiros e concelleiras do Goberno, que temos unha responsabilidade sobre o que firmemos. Si a alcaldesa, si a Dirección de Asesoría Xurídica ou a Intervención Xeral deste Concello nos dicen que é ilegal o que vostede propón, entenderá que eu non podo asignar algo que me dicen que é ilegal. Dito isto, non só a man está tendida, xa lle digo que o vindeiro xoves ten unha convocatoria, igual que terán o resto de grupos, para que poidamos falar das medidas de reactivación económica. O Goberno vai a convocar para a semana que ven a todos os grupos. E quero agradecer especialmente a Marea Atlántica e o Bloque Nacionalista Galego o acordo ao que chegamos, porque creo que recuperamos unha normalidade pois que, por unha razón ou por outra, se perdera durante algún tempo. Nada máis e moitas gracias aos voceiros e aos respectivos grupos. Moitas grazas, señor Laje. Rematado o debate, procedemos á votación do asunto único da orde do día. Votos a favor. Señor García, en voto telemático, vota a favor tamén. Votos en contra. Moitas grazas. Abstencións. Moitas grazas. Queda rexeitado o acordo e aquí remata este pleno extraordinario. Moitas grazas a todos e a todas. Moi boa tarde.